Ola, que tal? Moi benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe contamos con Dolores Gómez, que é a presidenta de Mulleres Salgadas. Moi bons días, Dolores, gracias por vir. Bos días. Bueno, Mulleres Salgadas naceu no ano 2016, se non me Sí. equivoco. Pero, bueno, as mulleres no mar levan traballando moitísimos anos. Por que crees que tardou tanto en crearse unha asociación deste tipo? Bueno, nacemos, a verdad, gracias ao GALP, que foi o que nos xuntou, e o porqué, supoño que, non sei, como uns están nun lado, o Son de Rianxo, por exemplo, está nun lado, no outro, e había asociacións pequenas, pero non unha grande. E entón, a través do GALP, a verdad que nos xuntamos, e había xente, moitas cofradías de todos os sectores do mar, e empezamos así, a través do GALP. E por que sentistes esta necesidade de xuntarvos todas e de facer algo común? Porque somos moitas mulleres traballando no mar e, en verdad, non temos representación nin a visibilidade que realmente deberíamos ter. De feito, un dos vosos obxectivos é poñer en valor o traballo das mulleres no mar. Como vai este tema despois destes anos que levades xa de andadura? Como credes que vai isto? Non todo ben que nos quixéramos, porque, por exemplo, de 63 cofradías que hai en Galicia, só hai 3 patronas maiores. Entonces, estamos vendo que hai un retroceso, pedimos axuda, por exemplo, á Xunta, antes destas eleccións, pero non entendeu que fora necesario e ao final vese que sí que o era, porque do 2014 creo que había 13 patronas maiores, logo foron 6 e ahora son 3. Algo está pasando e é necesario enfocar que está pasando, porque as mulleres non se presenta, e, bueno, son por moitos factores, a corresponsabilidade que falta, que son maioritariamente as que se fan cargo dos cuidados da casa, de todo, as que van á compra, as que son mulleres que teñen moitos traballos, moito que facer, e entonces entenden que non a representación non é para elas. E entonces hai que mirar por qué. E hai outros postos, ao mellor, que tamén sigan sendo máis masculinos que femininos no sector do mar? Que non haxa tantas mulleres, ou que se mire raro as mulleres que queren meterse neses postos ou así? A ver, nos entendemos que as mulleres debían de estar, somos a mitad da población e verdadeiramente non estamos representadas como tal. Galicia somos de toda España o sitio onde máis mulleres en o mar. Aparte de que non están nas cofradías, nin nas federacións de cofradías, si hai algunha muller ali como vicepresidenta e tal, pero porque nunca houve ningunha presidenta dunha federación ou algo así. E, a ver, eu son bateeira e tamén no das bateas, é verdad que estamos casi non hai mulleres, e cando empezou o sector do mesillón e a man de obra non había maquinaria e había moita falta de man de obra, eran as mulleres as que iban desdoblar, as que iban facer todos os traballos duros. Pero en canto veo a maquinaria, ao final as mulleres foron desplazadas e a representación tamén sempre fomos, non digo que semos mando de obra barata, pero quero dicir, antes fixeron os traballos duros, pero pouco a pouco, e ao final agora casi non hai mulleres nas directivas das asociacións de bateeiros, e temos que mirar por qué, enfocar un montón de problemas que hai porque non se presentan. E ese é o que queremos nós. E sodes como un 2.000 membros aproximadamente? 2000, sí, un poquinho máis de 2000. Como se organiza unha asociación con tanta xente? Como vos organizades? Bueno, somos unha xunta directiva somos presidenta, vicepresidenta, somos 6, 7 persoas e somos de distintas. Somos 2 mariscadoras, 2 bateeiras, outra de personal dunha empresa de xestión pesqueira, e somos perfiles moi distintos. E, bueno, logo facemos unha asamblea que agora estamos pendentes de facer aí neste ano e falamos, e logo temos comunicación vía grupo de WhatsApp e así, procuramos desplazarnos tamén para falar ca xente, facemos cursos, moitas cousas. Sí, contame, por exemplo, que actividades facedes? Cursos? Que máis? Fixemos os cursos de digitalización, sobre todo pola zona do Salnés e polo Barbanza, para que as mulleres poidan ter o certificado digital, saberse manexar online, porque agora todos os trámites te exixen ter a clave, o certificado, e eso, e dándolle un enfoque de que elas entenderan o que tiñan que facer, manexar os ordenadores e todo eso. Foron, a verdad, que moi ben. E algunha cousa máis? Facedes algún curso mellor para animar a que mulleres se metan no sector do mar ou non? Sí, a ver, temos feito antes, en todos estes anos temos feitos de, como se chama, de habilidades sociais, todo eso temos feito, e tamén buscamos apoio porque non temos recursos. Precisamos de subvencións, e a verdade non temos. Para acceder, por exemplo, ás que dá o GALP, tes que ti ter primeiro ter os cartos.
E se non tes recursos, estás limitada. Entón, sí, temos un volumen moi grande de socias, pero as cuotas que cobramos son moi pequenas. Cobramos 30 euros por socia, individual ou colectiva, se unha cofradía ou se unha persoa individual, pero, bueno, tamén logo a votar teñen a mesma representación. E este ano, como sobre todo as mariscadoras así, as mulleres do mar, teñen unha situación difícil, baixamos a cuota a 15 euros para que... O ano, 15 euros o ano, para que lles fora máis fácil. E procuramos dar toda a formación que nos é posible, pero estamos limitadas a que nos den axuda. E por que dis que este ano foi un ano difícil para as mulleres que lle baixastes a cuota? A ver, este ano po marisqueo levamos xa unha temporada moi grande en todos os sectores do mar, no que a produción está caendo, e isto xa foi malísimo. A maioría das cofradías da ría están sin traballar, vivindo dos subsidios, as que teñen acceso a eles, porque a moitas, como, por exemplo, se eres mariscadora e tes outro traballo, xa non, co cese xa non tiñes dereito ás axudas, ainda que a mellor estes ganando 200 euros. Claro. Co cal nos tuvemos reunións e estamos buscando que cambie eso. Tuvemos reunións co ISM e íbamos ter máis, pero é difícil porque hai que cambiar a lei, pero non pode ser que alguén con 200 euros non teña direito a outra axuda, porque é vivir na miseria. Hai moitas mulleres nesta situación que teñen outro traballo aparte do mar para poder subsistir. Sí, claro, pero a lei de marisqueo, da Permex, non, di que o mar ten que ser o teu Traballo principal, non é o Permex, bueno. Entonces, limítache, porque se é moi baixo o teu traballo principal, o outro estáche limitando e estáche obligando a ser pobre. Sí, efectivamente. Entonces... E cal dirías que, por exemplo, agora o principal problema sería ese para as mulleres do mar? Este que me estás contando? Bueno, son un cúmulo de problemas, a verdad, porque, a ver, se non é viable o teu traballo, seas mariscadora, seas mariñeira ou rañeira ou que seas, de que vives? E toda a situación no mexillón tampouco está ben, porque estamos con uns rendimentos baixos, o mexillón non medrou, e todo eso. En verdad, enfrentamos un problema de unha crisis grande en todo o sector da ría. E a que crees que se debe este problema no mar? Supoño que é un cúmulo de factores, condicións climáticas, contaminación e moitos factores que é moi difícil decir a que exactamente. E as administracións botan vos unha man neste sentido ou, bueno? Bueno, creo que a Xunta verdadeiramente podía facer moito máis, porque, a ver, se ten tantos institutos e tantos, ten quero dicir, as institucións científicas e nunca terá que saber que está pasando. Porque o Ulla na desembocadura, que é un banco marisqueiro tremendo, os lomos do Ulla, porque non dá nada, levando sin dar nada. Leva polo menos 2 ou 3 anos sin ter 1000 e pico de personas, non ten casi nadie, este último ano xa nadie. E a ver a que valorar que pasa. Eu que entendo que debía de saber que está pasando e ter outras políticas, porque se ti, vale, non vas mariscar, pero non te dou axuda porque tes outras artes. Pero se con esas artes estás esclimando o resto do que che queda, non creo que sea unha política moi, non sei, penso eu, non. Se non podes ir aquí, podes ir a outro lado, pero ao final son moita xente e os recursos son cada vez máis pequenos. Limitados. Pensas que o mar ahora mesmo é unha boa saída laboral? A ver, estamos nunha crisis, como en calquera sector que estés, hai momentos de crisis. Eu penso que sí, pero neste momento a verdade é difícil. E que ten, a parte da crisis, que dirías que ten de bo, de positivo, de bonito, se crees que ten traballar no mar? Sí, a ver, tenche que gustar traballar no medio natural. Pero eres libre moitas veces, por exemplo, mariscadoras ou eu, que en verdad, traballamos para nós, eres libre de ir, se non podes calquera, eres libre de non ir, ou gestionas o teu tempo e o entorno, a verdad, eu creo que a Ría de Arousa é un sitio bonitísimo. Pero un traballo moi duro físicamente tamén, non? Sí, bueno, é duro, é verdad, tes que estar no mar, o que acarrea outras enfermedades e outras cousas, reumas, problemas de artrosis e así, pero bueno, é un traballo, tenche que gustar, é verdad? Tamén pedides, bueno, comentaches antes, que pedirades un observatorio de igualdade neste sentido e que non vos fixeron moito caso ata ahora, para buscar, pois eso, unha igualdade que me decía, sobre todo nos cargos máis altos. Sí, a ver, nós pedimos o observatorio de igualdade que foi aprobado no Parlamento, creo que xa hai 3 anos,
que donde se consigan estadísticas e saber cantas mulleres, cantos homes, a que se dedica cada un, por que non se presentan as mulleres, todas os problemas que son de homes e de mulleres, non só de mulleres. E a verdad que a Xunta aprobou no Parlamento, pero logo non o levou a cabo. Na fixo, e logo agora está facendo que na Lei de Igualdade da Xunta a nós xúntanos as mulleres rurais e do mar no mesmo categoría e logo fai un observatorio, aí fai un observatorio para cada unha, pero non como nos pedíamos, con científicos e profesionales de estadísticas e das universidades, senón que mete a representantes da Confederación de Empresarios, representantes da Xunta. Non ten sentido. Non é para vos, digamos, non está pensado. Non é cos fins científicos. Non é o que nos queremos, a verdad. E tamén tedes o Premio Muller Salgada que facedes anualmente. Contame un pouquiño por que decidistes facer este premio e que premiades con este galardón. Co Premio Muller Salgada queremos poñer en valor a mulleres non por ser coñecidas ni nada, sino por desarrollar traballos que son, poñámolle que como distintos do común, non distintos, quere decir, poñer en valor o seu traballo. Por exemplo, o primeiro foi Raquel, que era patrona de Cabo de Cruz, por ser muller e ser patrona, que eran poucas, e o segundo foi unhas mulleres do Grove, que eran unha bateeira, unha mariscadora e unha muller da conserva. Por todo o traballo que levaban feito, mulleres que levaban desde os 8 anos dicindo que iban ao mar, todas traballaron en traballos cruzados, porque foi a batea, foi a conserva, ao traballar no mar, normalmente traballase moitos como ahora, sigue sendo mulleres que van ao mellor mariscar, iban traballar a batea, se fai falta, buscaste a vida, en verdad. O ano pasado foi unha mariscadora, e este ano foron os administrativos da Cofradía de Rianxo e asistencia técnica para poñer en valor que non só somos do mar os que mollamos os pés, sino que tamén son do mar os administrativos, as biólogas, toda a xente que está ao noso redor e nos axuda a levar a cabo o noso traballo. E tamén pretendedes recuperar e manter a memoria dos logros das mulleres, pois co seu traballo no mar todos estes anos. Que accións facedes neste sentido para recuperar esta memoria? Bueno, co segundo premio que se fixo, estas mulleres do Grove contáronos, fixemos xunto co Concello do Grove, fixose un vídeo das súas vidas, de todo o que habían traballado, como contaban que, por exemplo, nas fábricas o primeiro non chegaba o camión e as mulleres vaciaban na entrada da fábrica e elas tiñan que acarretar con cestos o marisco e o que fora para levar para dentro en unhas condicións que a verdad son tremendas para nós agora. E tamén neso fixose un vídeo e logo, xunto con Omega, fixose unha exposición por aquí por Vila García, na que había fotos que a verdade hai poucas de mulleres traballando nas bateas, como se traballaba antiguamente, que era todo a man, levantabas o mesillón, as cordas con rodillos ou así, e limpábase na batea, levábase po barco, e a maioría eran mulleres. E logo, cando había que desdoblar, que volver a facer o mesillón, pois tamén, ao mellor, iban 7 ou 8 mulleres. As mulleres sempre traballaron, se aquí en punto da costa galega, no mar, iban mariscar, é verdad que o facían sin... Antes, hasta que a Xunta a finales dos 90 fixo a regularización e todo eso, quen iba a mariscar era maioritariamente mulleres, ganaban complemento, sempre complemento para a casa, e elas eran as que non tiñan a seguridade social, non tiñan pensións, non tiñan nada. Foi un salto moi grande que se regularizara todo eso e as mulleres puderan ter a pensión, porque hoxe en día, se non eres independiente, estás moi mal. Crees que a xente, digamos, o consumidor final do produto do mar, valora suficientemente o traballo que se fai no mar? Eu creo que non, porque tamén creo que hai un descoñecemento moi grande do que é o traballo do mar. E mesmo ahora, ti preguntas de moita xente daqui, de onde salen as cousas, e, bueno, marisco porque vivo ao lado é sabio, pero en Galicia moita xente que non entende, non ten coñecemento... Saen dali, as amixas saen dali solas. Sí, salen dali, e penso que se debía de promocionar todo máis o que sale do mar e ter outra visión. Bueno, ahora fanse moitos como xornadas ou así, para que a xente que non coñece como se traballa, que coñeza como se traballa. Hai cofradías que promocionan e te enseñan como a mariscar e todo eso, pero todo eso penso que, sobre todo, os nenos estánse apartando e debíamos de nos colexios saber que unha batea, saber leválos ao mar, porque vívese máis de espaldas que antes, quero dicir. Por exemplo, ahora os nenos non van
non van á playa, antes podían ir coller un berberecho, así, ahora é verdad que non podes, pero debíaselle de enseñar cales son os traballos do mar, como é ir pescar un día ou así. Eu penso que sería algo moi importante. E falabas de que, bueno, non podes coller unha cousa. Agora que estamos no verán, que ven moita xente de fora, que anda ali a rascar na area, a coller cousas, bueno, crees que hai conciencia xa sobre eso ou todavía non? Creo que sí que algo de conciencia, pero sempre hai alguén que non o ten en conta e só se importa a sí mismo e non o traballo dos demais. Cando é algo que é un traballo moi arduo, teñen que limpar as playas, sembrar, recoller, cando recollen e todo é un traballo moi grande e hai que poñelo en valor. O que pasa que parece que, bueno, que a playa é de todos, non? Como é de todos, pois eu podo coller o que me dé a gana de playa. Sí, enténdese que a playa é de todos, pero o traballo é só dunhas poucas e duns poucos. Efectivamente. Bueno, gustaríame xa para ir acabando preguntarche que obxectivos ou que soños vos gustaría cumplir coa asociación. Que vos gustaría? Nos que a representatividade das mulleres do sector do mar fora moito máis grandes, que haxa máis mulleres patronas, porque si ti defende o teu, moitas veces o problema que hai, si eres unha representación ínfima da cofradía, e a mellor cofradías onde a maioría son mulleres, pero pola limitación da lei das cofradías non están limitadas nos órganos de dirección, gustaríanos que se cambiara a lei de cofradías, que teña en conta a paridade, e que haxa máis mulleres representantes, porque se ti podes dar a túa visión e defender os teus intereses. Bueno, perfecto, pois con eso quedamos e desexamos que se consiga, por fin, porque sería o máis xusto. Moitísimas gracias, Dolores, por tamén. vir. Gracias. E gracias a vostedes por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.